Súa vitoria máis abultada da historia contra o Blancos de Rueda, o rival que lle faltaba por vencer. 33 puntos de diferenza cunha gran actuación de Mesri e Kendall. O Obradoiro está unha vitoria de clasificarse para a Copa do Rei. O Bluses Monbús non engana. Partido tras partido utiliza sempre os mesmos argumentos. Defensa e máis defensa. Se eso se lle une ao acerto que onte tivo no lanzamento, o resultado é un marcador de escándalo. Así, non foi de extrañar que Moncho Fernández estivese exultante tras o partido. Y sobre todo muy feliz porque, bueno, para un equipo como el nuestro ganar un partido por más de 30 puntos en la Liga Endesa, bueno, pues es la leche, ¿no? Y está de estas alturas de la temporada con 9 victorias para estar muy contento. Nun partido case que perfecto de todos os xogadores, compre destacar a Mesri. O tunecino sacou o repertorio completo. Anotou de 3, machacou o aro rival de todos os xeitos e mesmo culminou un contraataque logo dunha acción espectacular de Pumpra e Kendall. Non foi de extrañar que tan portentosa actuación tivese unha celebración especial. As 9 victorias tras 17 partidos colocan o conxunto galego na 8ª posición e dependendo de si mesmo para disputar a Copa, algo impensable a principio de temporada.